A Corporación Municipal de Lousame celebraba un pleno extraordinario e urxente a pasada tarde para facer efectiva a renuncia de Teresa Villaverde como alcaldesa. Tras 14 anos no cargo e 22 como membro da corporación, quixo agradecer a confianza depositada polos veciños na súa candidatura ao longo deste tempo. Tivo tamén palabras de gratitude para os seus compañeiros de filas e para o resto de grupos da oposición e de traballadores polo clima de respeto e colaboración que primou ao longo destes anos. Aproveito a ocasión para agradecer á veciñanza de Lousame a confianza depositada na nosa candidatura do Partido Popular de Galicia, que unha vez máis resultou ser a máis votada nas pasadas eleccións municipais. Síntome orgullosa de pertenecer a este equipo e de ter a oportunidade de participar activamente na xestión política da vida municipal xunto ao meu equipo de goberno. Manifesto o meu agradecemento aos membros da oposición por o clima de respeto e colaboración que durante estes anos foi a tónica dominante. Expreso igualmente a miña gratitude a todo o persoal municipal cos que levo traballando 22 anos por a colaboración e paciencia que me demostraron. Sen a súa axuda non sería posible realizar o meu traballo nestes 14 anos de alcaldesa. Teresa Villaverde fixo tamén un repaso da súa xestión á fronte do Executivo, cun balance moi positivo no que sempre traballou polo ben da cidadanía, algo que seguirá facendo agora como unha veciña máis. Son moitas as actuacións levadas a cabo nestes anos, todas elas grazas ao gran traballo realizado por todos os membros do equipo de goberno, de todos os traballadores e traballadoras públicos e da colaboración atopada nos colectivos locais e da cidadanía en xeral, asociacións, comunidades de montes. Especial mención desexo facer a todo o voluntariado, protección civil, voluntariado xuvenil, sénior e Erasmus, que veñen facendo actividades nos ámbitos social, deportivo, medioambiental e cultural durante estes anos. A todos quero mandarlles o meu agradecemento máis sincero e o ofrecemento para seguir colaborando en todo o que poida ser útil. Seguirei a partir de agora traballando por o meu pobo, como unha máis, naquelas cuestións que contribúan a seguir avanzando e mellorando como comunidade. Grazas, moitas grazas, Lousame. Ao remate da sesión, quen será o seu sucesor, Esteban Ares, entregoulle un ramo de flores en nome de toda a corporación, que xunto co público asistente a despediron entre aplausos.